A Deputación destina máis de 280.000 euros para programas que eviten a soidade non desexada e para promover o envellecemento activo en concellos de menos de 5.000 habitantes. Lousame e Carnota son uns dos beneficiados. Este ano, a Deputación da Coruña destina 280.556 euros a financiar programas de loita contra a soidade non desexada e actividades de envellecemento activo nos concellos de menos de 5.000 habitantes da provincia. A institución provincial vén de publicar no BOP a resolución provisional da concesión das subvencións deste programa, no que foron aceptadas as solicitudes de 41 pequenos municipios coruñeses que recibirán importes de entre 3.999 euros e 7.000 para o sostenimento destas iniciativas. Con estas cantidades subvencionaránse o desenvolvemento de proxectos de intervención social comprendidos por unha ou varias actividades dirixidas a persoas maiores de 65 anos, cuxa finalidade sexa fomentar o seu benestar físico, social e emocional. As actividades poderán desenvolverse en espazos de uso público, de xeito individual ou grupal, pero tamén no domicilio das persoas usuarias como atención de carácter complementario do servizo de axuda no fogar, fisioterapia ou terapia ocupacional. Entre os municipios beneficiarios atópanse os concellos de Lousame e de Carnota. No caso da localidade de Lousamia, recibirá 7.000 euros destinados a programas que promoven a autonomía persoal e a prevención da dependencia no domicilio, mentres que Carnota destinará os 7.000 euros de axuda para incentivar o envellecemento activo. Con estas axudas, a Deputación da Coruña apoia económicamente os concellos máis pequenos e rurais da provincia para a posta en marcha ou o mantemento de programas de prevención do deterioro físico ou mental das persoas maiores, na estimulación cognitiva ou no fomento de hábitos saudables. Tamén poden financiarse iniciativas municipais de loita contra a soidade non desexada, como actividades interxeracionais ou de voluntariado con maiores.